E sempre a música que me lava, como as mulleres lavaban a roupa no río. Sempre a música que me seca e me tapa os ombreiros pa que non teña frío. Son Víctor e o proxecto chámase Varios Santos. Pois Varios Santos naceu probablemente xa cas primeiras cancións que escribín con 13 anos, eu creo xa estaba aí. Foi durante moito tempo unha faceta oculta, non? Naide que estuvera cerca miña sabía que eu facía música. Simplemente pois a expresión de isto unha vez o saquei á luz. E o nome de Varios Santos non ten ningunha historia particularmente curiosa, a verdade, é simplemente unha parte do título da miña canción favorita, do meu disco favorito, do meu grupo favorito. Este material que empecé a sacar, pois desde a pandemia máis ou menos foi cando empecé a facer cancións como tal, ca súa produción, cas súas voces gravadas, dentro das miñas posibilidades, non? Pero en realidade sempre fun unha persoa moi obsesionada ca música, cos discos, coas letras, cos conceptos, xa dende adolescente, entón, pois sobre os 13 anos empecé a escribir cancións. A partir de aí, empecé a aprender a utilizar programas, toquetear e o que salía, pois quedábamo pa min, escoitábao eu, hasta que chegou un punto, pois o ano pasado, que decidín, este material todo que teño para min, por que non compartilo? Que fai aquí quedándose morto en casa, non? E así foi. Nunca cantei en público, nunca. O sea, son unha persona bastante cantarina, en general, canto moitísimo en casa, no coche, no traballo incluso, pero nunca cantei en público. Cando volvo a casa entumecido, contra pena sempre abrigo, sempre abrigo. A vida e o tempo desparramanse como a cinta dun casete vello. Non hai forma de volver atrás. O que está feito xa está feito. Porque volvemos perder o tempo se xa é sábado pola mañá. Deslízate por café a cociña e abrázame, que este pode ser o día. Normalmente, o meu proceso creativo parte de vomitar letras nas notas do móvil, e logo despois, cando me apetece e teño como ese tempo libre para decir, Dios, apetéceme facer música, pois empezo a toquetear no programa, non? E a buscar pois os instrumentos que máis me encaixen, a ver que sonidos salen, e a partir de aí, todo o que volquei nas notas do móvil, aproveiteas para porlle melodía. Acaban xurdindo cancións como esta. A miña idea principal era outra canción diferente, pero dándolle unha volta e pensando sobre o concepto pois do proxecto, sobre a miña aldea e sobre a miña infancia, non? Acabei creando de cero esta canción que se chama Abrigo. É parte de unha idea pois moi sinxela, que é moi universal, que é un pouco a música como identidade, non? Como ao final dá igual que as cousas vayan ben, que as cousas vayan mal, que vayan regular, sempre temos os nosos grupos favoritos e as nosas cancións favoritas acompañándonos, e tamén trata sobre a sutileza, especialmente nestes tempos de hiperproductividade e inmediatez. Quería plasmar un pouco poder estar no momento, non? E aproveitar, pois,
os amigos, a familia, a aldea, a música. Que nos juntará ou separará, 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 que nos juntará ou separará. Ahora mismo como artista definiríame como un cativo, como un neno, un pouco aprendendo a falar e a camiñar, buscando un pouco cal é o camiño e como se fan as cousas, e aínda que sí que teño experiencia, pois, no que é a creación artística como tal, non, porque levo creando toda a miña vida, aínda que fora dentro da miña habitación eu solo, pero, claro, unha vez decides a compartir as cousas, pois hai moitas outras cousas que aprender, non? Que nos juntará ou separará, que nos juntará ou separará, juntará ou separará, que nos juntará ou separará, juntará ou separará, que nos juntará ou separará, juntará ou separará, que nos juntará. Eu son de aquí, do concello de Cualedro, a miña aldea é a Xironda, e tiven a sorte de pasar a miña infancia sendo un neno da aldea. A miña infancia e a miña adolescencia. Digamos, cando eu digo que son de aldea non é porque habite en calquer outro sitio durante o verán chegue a casa, non, esta é a miña aldea, non é a miña aldea porque vivín nela e sigo vivindo nela de forma habitual. Non é ningún sitio de orixe, nin de paso, nin de futuro, é a miña casa. É o mítico que se dice, non, de que todos os camiños levan a Roma. Que Roma? O sea, todos os camiños levan a Xironda, en tal caso, non? O teu orixe sempre ten moita relevancia na túa forma de crear. Ao final son as bases que te construen como persoa. Para min non hai inspiración máis pura que a de estar aquí e todo o que podía crear estando aquí, ou a de non estar aquí e botalo de menos, supoño. É sempre a música que me lava, como as mulheres lavam a roupa no rio. Sempre a música que me seca e me tapa os sombreiros para que non teña frío. Non todos temos por que tocar en festivales, nin temos os recursos, nin a enerxía, nin o talento, nin o tempo. E non pasa nada. Quero dicir, a música en galego ten que estar en todos os contextos e ten que estar en todo ese rango de posibilidade. Para min, a raíz sonora fai referencia á posibilidade de crear, polo prazer de crear, estés donde estés, sexas de onde sexas, partas do contexto que partas, sin pretensións, vendo onde te leva. Sempre abriré, sempre abriré. É sempre a música que me lava, como as mulheres lavaban